Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Desde a miña horta vou a intentar explicarvos, darvos algúns consellos de como preparar a terra e que plantar en este mes de febreiro. Os meses de febreiro e marzo son os meses ideales para empezar a plantar e a sementar e a preparar o terreno, porque son os meses que preceden á primavera e a primavera pois é a reina da plantación. Aí xa podemos plantar de casi todo. Pero vámonos a centrar no mes de febreiro. Antes de nada, hai que saber distinguir ben entre plantar e sementar. Non é o mismo, porque plantar refiérese a coller unha planta e poñela para que creza no sitio que nós queremos poñela. E sementar é botar semillas en un sementeiro, nun semillero, para que crezan aí e despois daí seleccionar as plantas máis bonitas, máis fuertes que iramos plantar. Entón, en este mes de febreiro podemos facer as dúas cousas, plantar e sementar. Si falamos de sementar, podemos sementar directamente xa na horta, en sitios que estean como perimetrados para sabermos que é o que temos aí. E tamén podemos sementar en pequenos cacharriños, por exemplo, na casa para estar sacándose, poñéndos en fora e máis levándos para dentro para que non lle dea o frío. Pero hai sementes que xa se poden plantar en fora. Vai a depender moitísimo do clima que teñades na vosa zona, na vosa horta, porque, claro, hai que estar moi pendiente de que clima nos espera máis ou menos, porque o clima sempre é impredecible, pode facer o que lle dea a gana, pero máis ou menos, pois, tendes que saber si aínda agora en febreiro esperades, por exemplo, heladas, tronadas, tormentas potentes, moitos fríos. Si vais a demasiado a temperatura, por exemplo, de noite, tamén hai que ter en conta, porque non é o mismo que sexa un clima como máis estable, que teña unhas fluctuacións do día á noite potentes. Que entonces podemos plantar pa nada, ou sementar pa nada, porque si vai a vir unha helada ou uns fríos moi potentes, poden matarnos todo. Entonces, primeiro, hai que ter en conta que o clima non sexa moi... que non baixen as temperaturas moito pola noite e que non esperemos aínda que nos neve. Eu, por exemplo, na miña horta, boto todo o ano sementando e plantando diferentes cousas, claro, que vayan a soportar o frío no inverno e que vayan a soportar o calor no verán. Pero eu boto todo o ano sementando. Mirade, por aquí. Aquí teño puerros que xa están grandes, pero estes vounos a plantar, pero só vou a sementar outros novos, para ter puerros para volver a plantar dentro de 3 meses ou así. Gústame sempre poñerlle como algo alrededor para delimitar o sitio no que teño plantado, para saber que aí teño algo. Aquí, por exemplo, vedes no medio destas coliflores, aproveito este sitio que hai no medio, e aquí teño un pequeno sementeiro de lechugiñas, que xa están moi bonitas. Pero así, delimitado con estes cacharriños, que eran dos areneros dos gatos, pois así delimito e sei que perfectamente que aí teño algo plantado ou sementado. Hai cousas que podemos plantar que soportan máis o frío que outras. E o que eu vos aconsello é mirar todas as cousas que son boas para esta época, que van a soportar o frío, e escoller as que a vos gusten. Non vamos a plantar unha cousa que non vamos a comer, solo porque se poda plantar neste mes de febreiro. Entón, eu vou vos a dar unha lista de cousas que podense plantar miles, pero así, por exemplo, podedes facer como unha selección do que vos necesitades para empezar a organizar o sitio.
estamos aínda a tempo para plantar todo tipo de verduras, o sea, repolos, coliflor, brécol, coles, navicol, zanorias, rábanos, rabanitos, casi todos os tipos de lechuga, cebolo, puerros. Si atendemos a rotación de cultivos e a asociación de cultivos, tamén temos que plantarlle pois algunhas flores e plantas olorosas. O prisel sempre é unha boa opción, prisel, albahaca, tomillo. Estas cousas podémoslas intercalar cas nosas verduras que plantemos. Se o que queremos é sementar, o sea, plantar semillas en semilleiros para despois ter na primavera para traer para a horta, podemos empezar a sementar todo tipo de leguminosas, ou sexan chícharos, tirabeques, xudías, lentellas, fabas, tamén todo tipo de calabasíns e calabasas, pepinos. Isto podémoslo poñer todo tamén en sementeiros. Podemos empezar a sementar todo tipo de flores que queiramos despois ter para poder trasplantar e poñer todo pola horta. E aí xa nos perdemos, aí depende dos gustos. Pero na horta sempre son pois máis beneficiosas unhas flores que outras. Normalmente as flores que teñen como se fora un helipuerto, digamos, non? Flores que son como tipo margarita, que donde os bichos se poden pousar ben, esas son boas casi todas. Temos os tajetes, os cosmos, as caléndulas. Bueno, en flores non me meto, podemos plantar a que queiramos. Tamén se poderían empezar a plantar fresas. As miñas aínda siguen botando, este ano non tuveron repouso. Normalmente pasan o inverno como repousadas e pódense levantar ben para limpar. Pero este ano non tuveron repouso porque aquí tuvemos un tempo fora do normal. Moi ben e tal, porque estuvo todo o mes de xaneiro quentando este sol. Penso que febreiro sigue igual. Non tuvemos un inverno para nada. Entonces as fresas pois siguen dando. Vou vos a dar así como un consello, se estades empezando a poñer a vosa horta e non sabedes que plantar, porque é que a variedade é tanta, o sea, as cousas que se poden plantar é tanto que é difícil dicir algunhas cousas solo. Entonces, por norma general, vos ides ao sitio onde compredes as plantas para plantar o plantón. Aquí pois pódense comprar ou nos mercados, nos mercadillos, ou en almaséns onde venden pois tamén piensos e esas cousas que suelen ter plantón. Vos ides a eses sitios e realmente o que hai para plantar aí, o que teñades para comprar, eso é o que se pode plantar na vosa zona. Porque as persoas que se dedican a sementar para vender plantón, para vender plantiñas, para que plantedes, para que plantemos, que eu tamén as compro, pois esa xente xa sabe perfectamente que é o que hai que plantar. Entón, témonos que fiar tamén un pouquiño do seu criterio e do seu bo saber e do seu bo facer. Vos chegades ao sitio onde compredes as plantas e as plantas que hai a vender son as que se poden plantar. O de plantar por asociación é moi interesante por varios motivos. Un deles é o aproveitamento do sitio, porque se eu aquí solo plantase, por exemplo, non en 1 metro cuadrado, poderíamos plantar solo 6 pezas de brécol ou 6 repolos, por exemplo, porque temos que ter en conta o que van a crecer cando sexan grandes. Ese é o sitio que necesitan de separación entre uns e outros. Que pasa? Que como son máis lentos en crecemento, entre cada peza desas podemos aproveitar algo que creza moito máis rápido e que non lle interrumpa o crecemento nin pa un nin pa outro. Entón, por iso escollín lechuga, porque a lechuga en un mes xa está para coller e para apañar e o brécol non lle vai interrumpir nada. E aínda aproveitando os huecos entre cousa e cousa, aínda plantín unha cebola, porque quedaban eses huecos libres, a cebola ten o crecemento para arriba, e non lle vai interrumpir tampouco, nin cando o brécol sexa grande,
porque a cebola vai a tardar en estar lista para apañar, pois como o brécol tamén 3 ou 4 meses, non lle vai interrumpir nada, porque o brécol crece ao ancho e a cebola vai a crecer ao largo. E aínda aproveitando algúns huecos, aínda plantín algunhas floriñas. Iso sempre é recomendable. Non fai falta que sexan flores da compra, hai flores no campo que podemos utilizar para plantar entre as plantas, e así hai plantas que se protegen entre elas por este tipo de cultivo, así asociando plantas, vanse a beneficiar unhas das outras. Outro motivo moi interesante é que así o que é a superficie vai a quedar cuberta, porque o brécol, por exemplo, tardaría en crecer, en que as súas follas fosen grandes que tapen a terra, tardará pois ben 2 meses e medio ou 3. Todo ese tempo a terra estaría exposta ao sol, ás inclemencias do tempo, ao frío e tal. Entón, ao plantarlle as lechugas, como teñen un crecemento moi rápido, van a facer como unha cobertura. Certo é que tamén podemos utilizar acolchado, pero a min non me gusta usalo, non me gusta o acolchado, porque entre o acolchado sempre se agachan as caramechas, as babosas, os limacos, os caracoles e todos eses chis, métense todos por aí por abaixo. E a min eso non me gusta, quero estar á vista, porque como non lle boto venenos nin nada deso, eu casos con tellas, vou vos enseñar. Eu poñolle tellas, polas noites sempre veñen a esconderse aquí, e pola mañá podelos encontrar facilmente sin usar ningún tipo de veneno, nin pesticida, nin nada. Entonces, como eu non uso ningún tipo de veneno, non me gusta o acolchado, para non darlle escondites. Vou volo enseñar un pouquiño máis en detalle. Mais ou menos é 1 metro cuadrado de terra, sempre é bo poñer destas plantas olorosas, sea brisel ou tomillo, calquera que non ocupe moito sitio. Así por aquí pola beiriña puxen as caléndulas, que son moi agradecidas e moi beneficiosas na horta. E logo despois a planta principal deste sitio son uns repolos. Pois plantín uns repolos. Teño separados máis ou menos medio metro, porque é o sitio que lle fai falta para crecer. Pero no medio, como teño o crecemento máis rápido, e non lle van a interrumpir para nada, puxen unhas lechugiñas, vedes? De distintos tipos. E aínda, aproveitando o sitio entre un repolo e outro repolo, plantín unha cebola, porque tampouco se van a interrumpir, ao contrario, vanse a favorecer moito unhas ás outras. E o que vos dixía das plantas, que tampouco teñen por que ser compradas, estas hainas por aí, na beira dos camiños, é un trébol que bota todo o ano con flor. Acaba estas flores, bota outras, e non hai por que gastar cartos comprando flores. Este é un bancal que vou a vaciar porque esas cousas que están para coller, e vou a preparar para poñer as cousas do mes de febreiro. Os puerrasos. Brisel. Estas son as mellores trampas. Estes son do brécol este que me grelou. E ten así, vedes, como senos. Son senos de brécol, pero aínda se aproveitan perfectamente e están riquísimos. Aínda que o brécol nos grele, cómese tamén todo. O sea, este é o xeno, o grelo do brécol, pero a verduriña que botan os senos tamén está moi rica. O brécol cómese menos a raíz, cómeselle todo. Toda a verdura, a flor e os cañotos. Xa casi o teño limpo. Vou a respetar este
prisel porque empezou a jomar, pero bueno, aínda pode quedar aí. Vou deixar tamén quedar eses dous apios, que están geniales. Estas dúas remolachas tamén. E aquí teño un pequeno sementeiro de puerros, así que tamén o vou a deixar. E estas dúas plantas que hai aquí son pementos italianos. E como vexo que aínda están bastante ben, que aguantaron, normalmente na horta é raro que aguanten as plantas de pimento o inverno. O que pasa que este inverno foi inusual, que quentou moito o sol. Pois vounos a podar e tamén os deixo. Aquí teño os puerros que vou a quitar aí tamén para plantalos, para plantalos ben. E xa casi estaría o bancal preparado. O seguinte paso sería abonar e fertilizar a terra, ou con esterco madurado, ou con humus de miñoca, ou con compost. Hai que volver a activala. Eu neste caso vou a botar un pouco do compost que teño, e un pouco de humus, e despois tamén pois un pouco de ceniza e borra de café, e unhas casquiñas de ovos. Nun mes de febreiro normal, xa só quedaría diseñar e plantar o que quixéramos, pero neste febreiro tan inusual teño que coller a pistola. Unha vez que xa temos o terreno preparado e sabemos o que queremos plantar, só temos que ter en conta unha última cousa, é por onde dá o sol nese cacho de terreno, porque por exemplo, as cousas que son máis altas e voluminosas, témolas que poñer contra a parte de atrás, para que non lle tapen o sol ás cousas que sean pois máis pequeniñas. Así, por exemplo, se queremos plantar repolos, lechugas e zanorias, plantaremos os repolos na parte de atrás, porque son os que máis van a asombrar. Despois, por diante, plantaríamos as lechugas e, en diante de todo, para que non perdera nada o sol, plantaríamos as zanorias. Digamos que teríamos que facer como un escalonado para que nada se quede sin sol. E tamén ter en conta, se vamos a asociar cultivos, que unhas cousas non impidan o crecemento das outras. Se tendes problemas con isto, o único que tendes que pensar é, por exemplo, quero plantar lechugas, e canto espacio teño que deixar entre unha lechuga e outra lechuga, ou puerros. Canto espacio teño que deixar entre un puerro e outro puerro? Pois, así a grosso modo, é vos tan fácil como, por exemplo, queredes plantar unha lechuga, vos sabedes canto volumen ocupa unha lechuga cando a comprades no súper, non? Bueno, pois, o que ocupa esa lechuga, dibujádelo no chan. Así. Por exemplo, pois sabedes que aí no medio dese sitio é onde podedes plantar a lechuga. E no que vos pensades que vai a ocupar, non plantedes nada máis. E a seguinte lechuga tería que vir ao lado. Así. O sea, que en un cachiño así podería plantar solo 3 lechugas. Que pasa? Que entre lechuga e lechuga sempre podo plantar ou unha zanoria, un puerro, algo que sexa delgadiño e que non lle vai a impedir o crecimento da outra cousa. Esta é unha das plantiñas que podemos coller silvestres que nos vai a valer para o noso bancal. É unha margaritiña, agora está pechada porque xa vai a ser noite, pero é unha margaritiña que ben nos vale para poñer no bancal. Outra que nos vale tamén perfectamente para poñer nos bancales. Outra flor que podemos poñer salvaje nos nosos bancales é o dente de león. Pero ese merece un vídeo para el solo. Outro día falareivos del, pero idio mirando por aí
e tamén poñede nos bancales. E por último colócolle o atrapa bichos. E por hoxe nada máis. Xa acabín. Marcho que teño que marchar e máis xa vai sendo hora porque vai a ser de noite. Hasta o próximo vídeo. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.